Bueno, marchas con unha sensación bastante extraña porque, bueno, creo que tuvemos o peso do partido, eles teñen bons xogadores arriba, pero é a sensación extraña de, sobre todo na segunda parte, todas as ocasións que xeramos non podíamos acabar. Creo que é un dos partidos que recordo agora con máis ocasións que tuvemos, pero, bueno, o fútbol no que se basa en ser eficaz, nós non fomos. Dá unha sensación na primeira parte, sobre todo, de que ata que tuvestedes o gol estuvestedes moi incómodos, ata que tuvestedes o gol en contra estuvestedes moi incómodos e que como que non despertabades? Non, eu creo que non, nós creo que estábamos cómodos. Eu creo que tamén o comezo do partido tens que ir soltándote un pouco e tal, pero eu notaba o equipo cómodo, ou polo menos é a sensación personal que teño eu do partido, que tiñamos o balón e que podíamos facer daño ás espaldas dos defensas deles, que a verdad que estuveron moi ben. E, bueno, creo que non houve eso o mellor que podes dicir ti, que houve nervios ou tal, que eu creo que o equipo confía nas súas cualidades e eso demostrouse ao longo do partido. Como está o vestuario, Ali, ao final? Hombre, agora estás moi fastidiado, non? Por non dicir outra palabra. Nada, hai que tratar de limpiar a cabeza. Podes pasar hoxe estas primeiras horas fastidiado, pero, bueno, temos unha última oportunidade, que é ali na Lomba. Bueno, agora non dependemos de nós, eso é o malo, non? Por velo así, pero, bueno, creo que podemos meternos en playoff, porque obviamente os outros equipos, os enfrentamientos que hai, pois a xente está xogando as papas, como quen di, e, bueno, hai que ir a gañar. Como dixo agora, para o fin de semana que ven vamos pedirnos a Arousa unha nova oportunidade. Agora, pois, vémoslo así porque tiñamos a oportunidade hoxe e, bueno, estamos fastidiados, estábamos aí metidos, pero, bueno, quen nos dera ao principio de temporada, 25 de julio, pegando o sol como pega hoxe aquí, decir, bueno, xogamos na Lomba a meternos ou non meternos. E, bueno, eu creo que hai que limpiar a cabeza e ir a por todo, deixalo todo, e ir ca cabeza moi tranquila ali a Lomba. Para ti, como carballés, o ambiente xerado nestes últimos 3 partidos, que costaba ver así as Eiroas, tamén é importante de cara ao ano que ven, non? E as próximas temporadas. Sí, a verdad que é un plus que se nota moito, non? É o que sempre dixen, que a veces igual o xogador está dándose o 80%, pero con puxe da afición podes dar un 10% máis, por poñer un número. Creo que o galla que para o ano que ven se manteña esta afición, todo este ambiente que houve hoxe, que a verdad que foi espectacular, e, bueno, esperemos que darlle unha alegría, acabar dándolle unha alegría nesta tempada.